Os representantes do PP de Cambados, Ribadumia, Vilagarcía e o presidente da Mancomunidade do Salnés asistiron esta mañá en Vilagarcía a unha reunión co Partido Popular Provincial para explicar trala mesma con detalle a reforma da Lei de Saúde Pública. Os populares saen ao paso das críticas dos alcaldes da oposición do Salnés que aseguran que coa nova lei que elimina o actual mapa das áreas sanitarias o Hospital da Comarca perderá autonomía. Desde o PP provincial aseguraron esta mañá todo o contrario e afirmaron que esta reforma favorecerá aos cidadáns. E a diferencia é que cada distrito vai depender ou vai ter como centro do distrito un hospital. Neste momento, esas 7 áreas van a ter 14 distritos. E os 14 distritos, aquí, por exemplo, na provincia de Pontevedra, pois a área de Pontevedra terá o distrito de Pontevedra e o distrito do Salnés, co cal igualaránse as condicións e as referencias que teñen cada un dos dous hospitais. O deputado destacou tamén que desde o ano 2012 os hospitais comarcais atenderon 260.000 consultas en Galicia e a Xunta investiu 20 millóns de euros nestes centros. A deputada Marta Rodríguez subliñou que no Salnés en concreto investíronse 9 millóns de euros. Como dijimos, aparte de esa ampliación, tenemos más quirófanos para operar a las personas, más áreas de urgencias y además tenemos invertidos más de 300.000 euros en alta tecnología. Por lo tanto, una Xunta de Galicia que invierte 9 millones en un hospital comarcal, eso no significa que la Xunta de Galicia quiera desmantelar un hospital comarcal. Por lo tanto, a alguén que tenga dos dedos de frente non le va a poder calar ese mensaje. Pola súa banda, o presidente da Mancomunidade do Salnés, Gonzalo Durán, cualificou de vergoña que se queira dar a entender que o PP queira acabar co Hospital do Salnés cando foi este partido o que conseguiu sacar adiante o centro e ampliálo. Desde o PP provincial afirmaron tamén que terán reunións con alcaldes e representantes municipais da zona para aclarar calquera dúbida respecto dos cambios que suporá esta reforma pro Hospital da Comarca.